Sanxenxo recupera as súas festas patronais por todo o alto. O Concello presenta unha programación que se estenderá dende o día 24 de agosto ata o 5 de setembro. Serán 13 días de actuacións e actividades para celebrar o regreso das festas e honrar a Santa Rosalía e a Virxe do Carme. Trátase dun programa que intenta abarcar todo tipo de públicos e que, sobre todo, perseguimos un único obxectivo, que todo o mundo celebre as festas de Sanxenxo e poña un broche de ouro ao verán 2022 no noso municipio. As festas comezarán o día 24 co chupinazo e música polas rúas. Pola noite actuará o grupo folclore local A Viñadora e posteriormente a banda Benditos Malditos cantando a Sabina. O día 25 terá lugar o Día do Turista e o Concello retomará a sardiñada popular. Levamos anos sin facelo, pero este ano retomamos unha vez máis a sardiñada no recinto portuario, que terá lugar a partir das 12 da mañá. Hai que decir que poñemos a mesma ilusión en que visitantes disfruten desta sardiñada, pero tamén que os nosos propios veciños degusten dun produto tan noso como é a sardiña. O Día do Turista pecharase coas actuacións das orquestras Claxon e Marbella. O 26 actuará o grupo Garifán e o 26 e 27 estarán dedicados ao folclore galego. Pechará o sábado o grupo Cantigas e Agarimos. O 28 en Sanxenxo fará un recoñecemento ao país veciño con fados e actuación de María do Ceo. Os días 29, 30 e 31 dedicaránse a Sanxenxo na historia e o día 1 aos máis cativos. A partir do día 2 a vila comezará a prepararse para a Feira da Cebola, con hinchables pros máis pequenos e concertos de artistas locais en Silgar, a Rosa dos Ventos e a Praza dos Barcos. O día 3 terá lugar a exaltación da Cebola e o día 4 comeza a feira, que este ano recupera todos os seus premios. Un premio á ristra máis longa, un traballo artesán que fan as propias ceboleiras, tamén a cebola máis grande e, como non, a figura máis orixinal que vos sorprenderá seguro que as ceboleiras teñen preparado para poder lucir nese día. E tamén retomaremos coa Feira de Cebola as cebolas de ouro deste ano, e, como sabedes, son os galardóns por excelencia do Concello de Sanxenxo a dúas persoas ou agrupacións que teñen algo que ver, tanto veciño de Sanxenxo como fora de Sanxenxo, polo desenvolvemento da vila de Sanxenxo do término municipal de Sanxenxo. O propio día 4 é o máis grande da festa, xa que ese día é no que se honra a Santa Rosalía. Ademais das misas e procesións, incluso nocturnas, o sábado pecharase coas orquestras O Cabán e New York, incluindo un espectáculo pirotécnico. As festas rematarán o día 5 co homenaxe á Virxe do Carme, onde os mariñeiros realizarán a súa ofrenda floral no mar. O punto final o porán pola noite as orquestras Olympus e la Ola DN.